O papel das comunidades locais é esencial na conservación do territorio, e iso foi o que recoñeceu, nin máis nin menos que a ONU, a un monte veciñal do concello coruñés de Lousame. Os comuneiros do monte de Froxán levan anos sustituindo as plantacións forestais intensivas para recuperar os ecosistemas tradicionais do seu monte, e ademais conseguiron implicar neste traballo a asociacións locais, voluntarios e investigadores das universidades galegas. Hoxe en día, este proxecto do monte veciñal de Froxán conseguiu ser unha das 4 áreas europeas inscritas no rexistro ICA das Nacións Unidas. Esta é a aldea de Froxán, no concello coruñés de Lousame. Hoxe mantén 5 casas abertas, 5 familias que viven aquí todo o ano. É a condición que lles dá dereito sobre o monte que os rodea. Son 100 hectáreas con rexistros escritos que datan do século XV, e dende aquela ata hoxe, os veciños escribiron unha longa historia por recuperalo. No 1928 redimiuse o foro na Peña do Ouro, en Noia, das leiras das casas do monte, non? Os usos que se lles daba, que lle viña dando a xente ao monte, pois era botalo gando e basicamente o que había era monte baixo, non? Claro que o monte pasou a ser de utilidade pública, é dicir, xestionado polo Estado, entón, pois, empezouse a plantar, non? Sobre todo con pino, e digamos que a xente daquelas non tiña, non sei se capacidade de xestión é a palabra, pero sí que usaban o monte, non? Cando os veciños en 1975 solicitan que se clasifique o monte como veciñal, e no 1977 cando o xurado de montes o aproba, non? E no 2002 é cando se desconvenia coa Xunta, e digamos que toman os veciños conta da xestión do que se vai plantar, do que se vai cortar, e isto, non? Recuperarono en 2002, pero foi en 2006 cando decidiron darlle un xiro aos aproveitamentos que facían del. O motivo, un lume devastador que chegou mesmo ao pé das casas. Salvaron as grazas á carballeira que rodeaba a aldea. Cando en 2016 volveu a arder e volveron ver como os carballos os protexían das lapas, a comunidade decidiu acometer un proxecto de reordenación do monte. Unha das primeiras actuacións foi precisamente a de reforzar esta carballeira. Fíxose unha actuación nunha corta de todo o radiata que había misturado, non, co carballo, e tamén unha zona de bajoada que tiña eucalipto tamén se retirou, non? Facendo a corta co máximo cuidado posible de deixar as frondosas que había entre esas árbores, non? E, obviamente, houve estragos, e pois, o que se procedeu xa a partir de decembro foi a facer unha poda, eliminar, digamos, os exemplares que quedaran danados pola corta, e agora estamos xa finalizando xa no límite, non? Incluso fora de tempo, pois vaise plantar algúns claros como o que teño detrás, que quedaron onde había máis pés de radiata neste caso, que a idea de consolidar pois toda esta zona, non? Aumentar, digamos, o seu valor en termos de tanto unha barreira contra eses incendios que normalmente veñen desa dirección, como dos propios valores naturais e de biodiversidade que ten a carballeira. A máxima é substituír as especies exóticas por frondosas autóctonas. O inventario que están facendo para o futuro plan de ordenación di que teñen alrededor de 30 hectáreas de piñeiro e outras tantas de eucalipto entre as masas plantadas e as de rexeneración natural. En 2014 fixeron a última plantación de eucalipto aquí e apostan porque fora a derradeira. O obxectivo é eliminalo por completo, a 2 velocidades. Os eucaliptos que rodean a aldea e as masas espontáneas son os primeiros en ir fora, e só respectarán a quenda de corta dos pés que teñan maior valor comercial. Hai distintas zonas que teñen eucalipto neste momento. Unhas, por exemplo, nas que estuvemos traballando nos últimos meses, son zonas no que o eucalipto saiu espontáneamente fruto desa acción dos lumes, non? Son zonas nas que non se fixo un aproveitamento destinado a darlle uso comercial, entón neses casos estáse principalmente moendo,
xa no sitio, porque son pés de moi pouco diámetro, e algúns pois aproveitando para a leña. Nas zonas onde sí se vai facer un aproveitamento, digamos xa na última quenda, e a idea é pois, ir facendo ese aproveitamento comercial e, obviamente, cos beneficios que dá, poder continuar realizando os traballos de mantemento noutras zonas e tamén o cambio de especies pois, onde sexa oportuno, non? As cortas de madeira van dando algún carto para sufragar as novas plantacións, pero non abonda. Por iso puxeron en marcha unha campaña de micromecenado para captar fondos e fan rogas á poboación para que veñan colaborar no proxecto. Calcularon en 5.000 euros os custos por hectárea, que inclúen os gastos de preparación do terreo, a planta e os labores futuros de mantemento ata conseguir que as árbores se consoliden. Xa conseguiron plantar carballos, cerquiños, cerdeiras ou abeleiras en 2 hectáreas, pero o obxectivo do proxecto O Teu Bosque está fixado nas 10 hectáreas e as 13.000 árbores amadriñadas. E queren recuperar variedades xa non só autóctonas, senón locais. O que estamos facendo é tratar de reproducir os carballos que temos aquí xa, esa mesma variedade que xa está adaptada ao terreo desde hai moito tempo. E para facelo, pois, en principio, empezamos nós a tratar de coller as landras e de que xerminasen e a plantalas, e continuámoslo facendo. De feito, agora melloramos moito, porque ao primeiro tiñamos unhas marras moi grandes, non? De cada 10 igual saían 4, agora xa conseguimos que xerminen a maioría. Mas despois tamén estamos en contacto e traballamos con un viveiro que se chama Cultigar, e eles tamén fan este tipo de reproducción, entón tratan tamén de que levándonos as landras daqui, pois nos den eles a planta despois, non? Estamos traballando con eles. Estamos tratando de reproducir un pouco de todo, pero en canto á plantación máis extensa, o carballo é a planta que máis número de exemplares tratamos de reproducir. E tamén aquela que ao collermos as landras máis facilmente nós podemos facer o noso propio viveiro. As novas plantacións van cambiar este territorio e a comunidade apostou por cambiar tamén a maneira de xestionalo. Queren manter aquí masas irregulares en canto ás especies e ás idades das árbores e estudar as intervencións que se fagan prácticamente pé a pé. É o que se chama unha silvicultura próxima á natureza. Realizaríamos aproveitamentos daqueles árboles que estarían xa máis pretos a súa idade de morrer ou de desaparecer, e tamén con esta silvicultura que conseguimos pois obter un bosque o máis maduro, se podemos dicir así, posible, que sexa o máis estable dende o punto de vista ecolóxico e que manteña sempre tamén pois unha cobertura total do terreo, non? En contraposición a outros tratamentos que se fan nas silviculturas máis intensivas, nos cuales pois poderíamos facer rareos, certos clareos ou bosquetes que quedarían abertos en algúns momentos para a rexeneración. Eso, bueno, pois aquí faríase de outra forma. Esta comunidade, ao ter este vínculo tan grande coas súas masas forestais, permite chegar a ese nivel de coñecemento que nos finalmente permitiría facer unhas intervencións moi puntuais, pé a pé, prácticamente, dun individuo, en vez de plantexar esas cortas pois de grandes superficies, o que chamaríamos cortas a matarrasa ou cortas a hecho. Levan recadados máis de 12.000 euros e máis de 200 voluntarios pasaron por aquí durante o inverno para axudar nos traballos. E agora van estender o seu exemplo. En colaboración coa Asociación Local Columnas Anfins e a ecoloxista Verde Gaia, a comunidade participa na creación de brigadas deseucalitizadoras para recuperar terreos para o bosque autóctono. O fin sería que esta idea fose callando noutras zonas e se extrapolase. En ese sentido, a iniciativa que se está levando a cabo de Verde Gaia pois é fundamental, o das brigadas deseucalitizadoras, que basicamente é coller este modelo e leválo a outras partes do país, non? E de feito está tendo moito éxito porque acaba de comenzar e xa hai moita xente brigadista xa anotados para participar nas distintas actividades que se desenvolvan. E tamén xa hai moitos propietarios ou propietarias de terreos que ofrecen os seus terreos para levar a cabo estas accións de recuperación do bosque autóctono. Recuperar o terreo para as especies autóctonas é só unha parte da recuperación que están facendo aquí. A idea é restaurar todo o patrimonio natural e cultural que ten o monte e niso traballan.
Nesta zona da Susana arrincaron toda a acacia negra, encheron cos tocóns os furados que deixara a actividade mineira e chamaron a nenos e nenas a amadriñar as novas árbores que plantaron. A seguinte arela é recuperar esta edificación para instalar aquí unha aula da natureza dende a que difundir todos os seus valores. Como temos este edificio, digamos, é un pouco emblemático, desde que, bueno, acolleu, non, a un capataz da mina que era catalán, que era Miguel Sangenís, que durante a guerra, pois, digamos que acolleu a moitos fugados, non? E arredor disto foi onde quixemos, pois, digamos, poñer en valor este sitio, non? Plantando as autóctonas e creando o noso proxecto da Aula da Natureza, que nos gustaría que este edificio fora o futuro edificio da Aula da Natureza, e a raíz de aí ideamos o proxecto Monte Escola, non? Que se trataba de traballar con, digamos, un proxecto interxeracional que o que pretende é vincular as crianzas xunto coas súas familias e crearlles un vínculo, non? Coa natureza e co monte, e que elas sexan as persoas, digamos, persoas clave na conservación e recuperación, non, destes espazos. Os traballos de limpeza tamén descubriron os restos dun curro de pedra que podería remontarse á Idade Media. Ten 1 quilómetro de perímetro e rodea 5 hectáreas, así que pasaría por ser o maior curro medieval descuberto en Galicia. De momento, protexeron este patrimonio plantándolle castiñeiros ao pé, que nun futuro sinalizarán e sombrearán o curro para que non volva a perderse baixo a maleza. Tamén están traballando para restaurar esta zona húmida que, como tantas outras, fora drenada nos anos 70 para tentar sacarlle unha produción forestal. Un obxectivo que nunca se conseguiu, así que o terreo quedou abandonado. Hoxe colaboran cun equipo de biólogos da Universidade de Santiago para estudar e recuperar aquel ecosistema orixinal. Este tipo de ecosistemas albergan unha vexetación, unhas especies que algunhas delas somente aparecen neles. Por outra banda, tamén, efectivamente, fan un proceso de regulación do ciclo hídrico e acumulan unha grande cantidade de carbono, que é o mellor o que moita xente non sabe, non? Todos pensamos na acumulación de carbono pensando nas plantas, nos árboles, cando en realidade o que máis retén carbono é o propio solo, e concretamente este tipo de ecosistemas retén moito carbono, con lo cual estaríamos loitando contra ese cambio climático. Outro equipo da Universidade de Vigo escolleu Froxán para un estudo sobre calidade ecolóxica que monitorizan a través da presenza de macroinvertebrados nos ríos Anfíns. Unha das bases da súa dieta son as follas que caen á auga, pero non serven todas. Non comen as de eucalipto, así que se non hai outra vexetación de ribeira, os macroinvertebrados desaparecen e hai repercusións en toda a cadea trófica deste hábitat. Hoxe estudan os tipos de larvas, moluscos ou crustáceos que atopan en distintos tramos do río para ver en que cantidade e que diversidade de poboacións hai. Queríamos ver si efectivamente, al disminuir ese porcentaje de eucaliptos en la cuenca, aumentaba la diversidad de macroinvertebrados asociados a las cuencas, ¿no? Y pensamos que efectivamente esto es lo que va a ocurrir, porque de hecho este estudio lo estamos haciendo tanto en la parte alta de la cuenca, como es este caso, ¿no? Que son unos ríos que se ve que están bien conservados, una gran diversidad de hábitat. Entramos, pues se ve un gran acúmulo de hojarasca, de hojas de árboles nativos, autóctonos. Sin embargo, aguas abajo, que el río está más impactado por acciones antrópicas, hay más porcentaje de eucaliptos también. Y ahí, pues, para que os hagáis una idea en términos numéricos, observamos que si aquí bien se encuentran entre 30 a 40 familias distintas de macroinvertebrados, aguas abajo pues solo nos encontramos entre 5 o 10. É a evidencia de que calquera actuación que se faga no monte ten un impacto global. Por iso queren poñer en valor o seu traballo diante de toda a sociedade. O que pasa aquí, que estamos nunha cabeceira de Cunca, a 7 km dos bancos marisqueiros de Noia, e obviamente ten un impacto, non só na nosa aldea, senón en todo o sistema, por exemplo, nos usos de aproveitamento de augas para consumo, neste caso de Noia, que é a vila que está máis próximo, tamén o que arda ou non o monte ten un impacto na produción que van ter eses bancos de marisqueo do que viven miles de familias. A día de hoxe non se recoñece, pero esperamos que no día de mañá pois todo o que se fai en termos de captura de carbono, de regulación hídrica, de calidade das augas, de protección da biodiversidade, da paisaxe, da protección do patrimonio cultural que tamén está no monte.
Entón esperamos que a evolución no futuro, e polo que vemos é realmente o que pide tamén a sociedade, pois vai un pouco máis orientada a premiar, a recompensar e a compensar os traballos que se fan nos montes e que benefician a toda a sociedade. Un importante recoñecemento de todo este labor chegoulles nin máis nin menos que dende as Nacións Unidas. A ONU incluiu este monte de Froxán no Rexistro Internacional ICA, que son áreas naturais gobernadas e conservadas por povos indígenas e comunidades locais. En moitos sitios as formacións naturais, as zonas con máis biodiversidade, máis interesantes desde o punto de vista da conservación, chegaron aos nosos días nesa forma precisamente pola xestión e pola gobernanza tradicional deses povos indígenas ou desas comunidades locais, mentre durante o último século, digamos, a visión da conservación desde os estados era sempre crear parques nacionais nos cales o problema era a xente e os usos tradicionais que a xente tiña neses territorios, non? Ata chegar a casos como famosos, como en África, onde os Masai se expulsaban das reservas ou nos parques nacionais que se creaban. Entón, digamos, é unha especie de cambio de paradigma na conservación co que pretende recoñecer e poñer en valor as prácticas deses povos e desas comunidades que efectivamente sí que teñen un contributo positivo á conservación. De momento só hai 4 territorios ICA en Europa e 2 son montes veciñais galegos, este de Froxán e o de Santiago de Covelo en Pontevedra. Esta figura de protección aínda non está recoñecida na nosa legislación, pero xa lle serviu como pouco para que se lle preste máis atención ao traballo que se fai aquí. Grazas a él veñen de gañar outro concurso organizado pola Asociación Europea de Conservación Exterior, no que participaban 150 proxectos de todo o mundo. Son apoios que indican que van polo bo camiño e que lles axudan a conseguir máis medios para chegar ás súas metas. E todo isto son proxectos que poden xerar sinerxias con outras entidades, non necesariamente públicas, sino que estexan interesadas no sector concreto, e iso tamén en termos de postos de traballo, porque ao final os traballos hai que facelos, ten que vir aquí alguén, ten que facer os estudios, ten que reproducir a planta, ten que facer as plantacións, todo iso xera unha actividade tamén que é monetarizable, non é simplemente un entelequia, non, é monetarizable. E despois se tes gando, se tes outro tipo de producións, se produces castañas, se produces mel, todo iso tamén, aquí hai un veciño que produce mel, hai toda unha serie de actividades derivadas diso, que se ademais lle asocias a etiqueta de que están feitas polos veciños que viven aquí e o valor que iso ten, pois é un plus a hora de poñelo en valor. Coas decisións que tomaron sobre o rumbo que levar no monte, as 5 comuneiras de Froxán están contribuindo a recuperar un patrimonio ecolóxico, cultural e social importante e van demostrar que iso tamén moverá a economía local, xerando emprego e fixando poboación na contorna. De momento xa conseguiron poñer un foco sobre esta aposta, unha semente que xa está aprendendo noutras áreas e que tamén vai perdurar nos valores que deixan aos que veñan detrás aquí.